A Confraría de Aguiño pauta máis días para a captura do percebe nunha campaña que buscan alongar. O mal tempo non dá tregua en Galicia, fai un mes que leva chovendo sen parar, un feito que afecta ao marisco e sobre todo aos percebeiros que teñen que agarrarse ás rochas para lograr capturar a especie de ouro de aguiño. O tempo non axuda nada, moi mal tempo. O que pasa é que, bueno, barajamos fomos hoxe, barajamos ir mañán tamén, dependendo do precio, porque tamén ademais do mal tempo tamén temos que mirarnos un pouquiño o precio que teña, porque temos que intentar gestionar un pouquiño o que percebe que hai nas pedras, que aínda que hai un pouco máis co ano pasado, pois aínda nos queda moito para acabar o ano. Sobre os 120 andaremos aí, sobre 100, 120, porque claro, como estuvemos traballando con mal tempo, que hai marusía, non todos soben, non ven a súa maneira entón non estamos indo todos, pero agora a medida que se os mércoles o mar só dá mellor, sí que vamos a ir todos. Este luns comercializáronse na lonxa uns 417 kilos, alcanzando un prezo máximo de 133 euros e un medio de 55. E se ben o produto ten un bo tamaño, haberá que agardar a que cambien as condicións climatolóxicas. O produto con relación ao tempo que fai para poder chegar a ele está bastante ben, un produto mediano. Nós esperamos que cando deixe o mar un pouquiño máis, pois estamos prácticamente seguros de que a calidade vai aumentar moito. Pero claro, iso depende moito do tempo e das mareas, claro. Co produto que contamos nas pedras, si pensamos que poderemos chegar ao final de campaña, a máis tamén porque en decembro vamos a combinar con estes 3 días que nos quedaron pendientes da campaña pasada de erizo, entón si que podemos, creo que hai que ser optimistas e o sono, e vai a ser un bo ano. O que continúa habendo é demanda debido aos diferentes factores como as ceas de empresa de Nadal ou as confrarías polo norte que continúan pechadas. Eu creo que a demanda que hai e o precio que hai é debido un pouquiño a varios factores. Unha é de que hai varias cofradías que aínda non abriron, e debido a que teñen escasez tamén de percebe e están esperando mellor as épocas boas, e outra tamén de que debido ao mal tempo e despois tamén debido a que empezan as cenas de empresas que ao mellor adiantanse un pouquiño máis que o ano pasado, e iso pois é uns factores que influyen entre uns e outros, pois influyen a que a demanda sea moi boa. Sendo un bon mes para nós porque as demais cofradías da Costa da Morta, máis de sur e de todo Galicia están pendientes do mes de decembro para alcanzar maiores cotizacións e nós por iso nos adiantámonos un pouco. Adiantámonos un pouco porque claro, non vamos a deixar as cartas todas para a última, porque se nos ven mal tempo en decembro, pois complicamos toda a campaña, entón preferimos abrilo antes para así poder ir gestionando pouco a pouco e vai a xente ganando un xornal digno. E que ata Lonxa de Aguiño estánse a desprazar estes días compradores de diferentes zonas. Vindo da zona de Vigo, de norte de Cedeira, de aquí tamén, da parte de Ribeira hai dous, e bueno, despois aquí da zona de Aguiño, e de Santiago e da Coruña, sí, están vindo alrededor de 10, 12. Mentres, a idea é aguantar ata febreiro esta campaña que parece ser mellor que a do ano pasado. Estamos de ser ao pé de 180 mariscadores ou percebeiros, e o produto, aínda que teñamos zona, pois vaise, pero nós vemos que hai máis asentamento nas pedras de percebe que outros anos e creemos que pode aguantar. De todos modos, vamos a ir mirando cun ollo para un lado e para outro, porque se vemos que está indo a menos o percebe e non ten valor, nós vamos a pechar, está claro. Este martes comercializáronse 584 kilos de percebes na lonxa de Aguiño, chegando aos 140 euros na primeira parada, aos 130 na segunda e alcanzando os 120 na terceira parada.